Na Copa do Sar xa están definidos varios equipos de cuartos tras a disputa dos oitavos. O Puebla e o Atlético Leiros quedan polo camiño, mentres que o Artes avanza con paso firme despois do seu contundente triunfo fronte ao Calo. A Copa do Sar xa completou os oitavos de final, unha rolda que deixou emoción, goles e tamén a despedida de algúns conxuntos barbanzáns da competición. O Puebla medíase ao Praíña Sporting Club nun encontro moi igualado ata os minutos decisivos. Os locais adiantáronse antes do descanso, pero tras a reanudación, os barbanzáns reaccionaron e conseguiron empate no minuto 75, devolvendo a ilusión aos seus. Porén, o Praíña Sporting Club non baixou o ritmo e pouco despois anotou o 2-1 definitivo que deixou o Puebla fora da competición. Pola súa banda, o Atlético Leiros xogaba na casa co respaldo da súa afección fronte ao Racing San Lorenzo. A primeira metade rematouse en goles cun duelo moi disputado no centro do campo. E xa no segundo tempo, o Racing San Lorenzo atopou o camiño do gol e ese tanto sería suficiente para selar a súa clasificación para os cuartos de final. Mellor sorte correu o Artes contra o Calo. Tras unha primeira parte sen movimento no marcador, os barbanzáns regresaron do vestiario con máis intensidade e eficacia. En poucos minutos encarrilaron o partido e acabaron asinando unha contundente vitoria por 4-0 que lles dá o pase á seguinte rolda. Queda aínda por disputarse o encontro do Xuventud Aguiño, que este venres se enfrontará ao Dubra coa intención de completar a presenza barbanzá nos cuartos de final.